Damos comezo á exposición da unidade 1, o saber filosófico. Esta unidade está composta por dous apartados. Un primeiro apartado titulado Do mito á razón e un segundo apartado titulado A especificidade da filosofía. Comezamos, pois, con este primeiro apartado titulado Do mito á razón, o cal se divide en 4 subapartados. O ser humano, un animal que se pregunta, mito e razón, a orixe da filosofía e que é a filosofía. En canto ao ser humano, un animal que se pregunta, compre sinalar que o ser humano é o único animal que non vive só instintivamente e a base de comparar aos seus congéneres, sino que se pregunta acerca do sentido da súa propia vida, o cal o leva a facerse unha serie de preguntas como quen é, que debe facer, que lle cabe esperar, entre outras, que van a ser a base desa reflexión sobre el mesmo e o mundo no que se atopa e que é o que distingue aos seres humanos dos demais seres. A este respecto, pasamos xa ao tema dos mitos. Compre sinalar que tanto os mitos como posteriormente a razón se van a tratar dun intento de darnos unha explicación sobre nós mesmos e sobre a realidade na que coexistimos. Un mito vai a ser unha narración sagrada de acontecementos sucedidos fai moito tempo, no que certos seres sobrenaturais, como deuses ou heróis, realizaron accións memorables que explican o mundo actual. E a cuestión é que esta vai a ser o primeiro tipo de explicación o que nos imos atopar na nosa historia. O ser humano comezase dando explicacións mitolóxicas acerca de como son as cousas, de por que o mar é como é, por que os ceos son como son, por que os tronos son como son, a todo este tipo de cuestións que posteriormente desenvolveremos a través da razón e a través da ciencia, pois digamos que nos primeiros momentos o facemos a partir da mitoloxía, a partir deste tipo de relatos sobre seres que, digamos, levan a cabo determinadas accións que explican por que sucede o que sucede. A continuación podemos ver un exemplo disto a través do rapto de Perséfone. O rapto de Perséfone é unha explicación de por que cada certos meses se dá un fenómeno que consiste en que deixa de haber colleitas e digamos que a terra deixa de producir. Para explicar este feito, os gregos utilizaban o rapto de Perséfone. A cuestión é que Perséfone é unha deusa que é filla de Deméter. Deméter é a deusa das colleitas, é a deusa vinculado ao trigo e a este tipo de alimentos. E a cuestión é que neste mito explícase como Hades, que é tío de Perséfone e irmán de Deméter, a nai de Perséfone, vai a raptar a Perséfone e a vai levar con el ao inferno. E a cuestión é que despois intervirá a propia Deméter, marcharase e digamos que empezará a non haber cultivos durante largos períodos e ao final pois Zeus, o deus de deuses e irmá de Deméter, pedirálle que volva e dirá que só volverá si lle devolven a súa filla. E así é, devolvenlle a súa filla, pero de tal xeito que só pode estar con ela durante, digamos que hai unha serie de meses ao ano que vai a volver paulatinamente con Hades, xa que toma unhas froitas no inferno e digamos que a cuestión é que eso explica porque ao longo do ano normalmente sí que hai colleitas, pero durante unha serie de meses non as hai. Digamos que o que nós coñecemos como inverno é ese período, digamos que para os gregos corresponde con eses meses que pasa ao ano Perséfone con Hades e que digamos se separa da súa nai. E este é un exemplo de explicar un fenómeno natural, como sexa, digamos, a falta de colleitas a través dos deuses. Hai que sinalar que os mitos se soen asociar tamén a recursos como a magia e os ritos, nos cales se considera que os seres humanos, a través das nosas accións, por exemplo, facendo ofrenzas aos deuses, podemos conseguir influir na natureza. E a este respecto, hai que sinalar que os mitos se van a ir contrapoñendo o que posteriormente denominaremos a explicación racional, a razón, e digamos que, neste sentido, nos mitos
sempre hai unha base do destino, na cal, digamos, todo está xa pautado, e na cal, digamos, que os que levan a cabo, digamos, esta decisión de como son as cousas van ser os deuses, digamos que a vontade dos deuses vai ser algo fundamental, e digamos que o mundo vese como algo caótico, algo no cal, pois eso, a través das vontades dos deuses, pois se pode explicar os diferentes feitos que van sucedendo. Ademais, é algo trascendente no sentido de que explica a realidade a partir de algo exterior, como serían neste caso os deuses. En contraposición, a razón e as explicacións racionais son inmanentes en tanto que explican a natureza desde si mesma. Neste sentido, en contraposición a esa imaxe caótica, van a dar unha imaxe regulada da natureza e da realidade, en a cal, se coñecemos as leis polas cales se rexe a natureza, por exemplo, os procesos como é o das estacións, pois podemos saber o que vai a correr. En este sentido, se razoamos por que sucede o que sucede e atopamos, digamos, estas respostas que serán a base do que posteriormente se coñecerá como ciencia, pois saberemos o que vai acontecer no futuro. E sin ter que recurrir a ningún elemento, como neste caso, explicalo a partir de como foi raptada Perséfone, etc. Unha vez dito isto, debemos sinalar cales foron, digamos, os comezos do pensamento racional. Como se pasou, digamos, destas primeiras explicacións, que eran as explicacións míticas, as explicacións racionais que van ser a base da filosofía e posteriormente tamén da ciencia. Neste sentido, hai que apuntar que as explicacións míticas xorden en todos os lugares do mundo, en todos os lugares do mundo onde hai comunidades humanas que desenvolven certa cultura, por decirlo así, pois vanse dando este tipo de explicacións, pero en determinados lugares estas explicacións van evolucionando, van cambiando a outro tipo de explicacións. Neste sentido, acostúmase situar a orixe da filosofía e do pensamento racional en Grecia. Despois tamén sinalaremos que hai outros lugares que tamén poden ser sinalados, pero o principal é que en Grecia, sobre todo no século VI antes da nosa era, se deron unha serie de condicións que foron, digamos, o motivo de que aí pois se asentara o que posteriormente será o pensamento racional e a base da filosofía. A cuestión é que no que hoxe en día coñecemos como Grecia, pois daquela había un montón de diferentes cidades-estado, as chamadas polis gregas, nas cales moitas vivían a partir do comercio, digamos que é onde se comezou, digamos, a comerciar e había un gran intercambio, tanto económico como cultural, sobre todo en aquelas polis ou cidades-estado máis alonxadas do centro, como era o caso de Mileto. E digamos que este lugar na cal había unha relaxación acerca da propia religión, e na cal, digamos, que había un certo relativismo en canto a que o cruce de culturas daba oportunidade a un diálogo, a un debate acerca das cuestións, pois digamos que ese foi un pouco o berce do que sería despois a filosofía. Tamén veremos que outro feito importante e que terá que ver co paulatino paso, digamos, do que será a filosofía presocrática, a posterior filosofía clásica con Sócrates e Platón, pois vai a ser o paso que se dea cando, digamos, en Atenas, que o centro, ou será o centro durante algún século, como o século V, digamos, será o centro do pensamento grego, pois digamos que en Atenas desenvolverase un novo modelo político que será a democracia, e no cal se lle vai a dar unha gran importancia á palabra. Digamos que o peso da palabra que terá en Atenas vai a permitir que, digamos, que este pensamento racional, que este pensamento a través do diálogo, de dar razóns, pois se vai a ir desenvolvendo plenamente. E por eso será posteriormente onde se dea esa gran eclosión da filosofía con figuras como Sócrates, Platón, e posteriormente, digamos, que xa chegaron outros filósofos como é o propio Aristóteles. Hai que sinalar que este paso do mito e religión cara a razón é algo moi paulatino. Digamos que nos primeiros pasos tratábase basicamente de poemas acerca deses figuras heroicas e divinas
que explicaban pois como fora a orixe do universo e demais, como podía ser a través dos poetas gregos clásicos, como eran o caso de Homero ou Hesíodo. E a cuestión é que a partir de aí, e precisamente en relación a esa poesía, seguirase dando cada vez un paso paulatino a unhas explicacións cada vez máis racionais. Por eso, os primeiros textos dos primeiros autores presocráticos, que digamos serán os primeiros filósofos, pois van a ser escritos en forma de poema. Temos diversos poemas en torno á natureza destes filósofos presocráticos e que consisten realmente en vez de personificar a natureza, o mar, o ceo e demais en figuras, digamos, antropomórficas, o estilo dos deuses, pois pasar a falar directamente de cal é a orixe destes fenómenos, cal é a orixe da natureza, cal é, digamos, o elemento que a constitúe, etc. Isto basicamente vai ser ese paso, que é un paso moi paulatino. E incluso veremos que hai filósofos como Platón, que é o filósofo por excelencia grego, que a pesar de que se basa, digamos, no uso da razón e do diálogo, pois vai empregar como un recurso explicativo en ocasións tamén os mitos. O propio mito do caverna, do que falaremos ao largo deste curso de filosofía, pois é un exemplo disto. Pero a cuestión é que neste caso a mitoloxía sempre será como un recurso secundario, que, digamos, utilizará a filosofía neses primeiros séculos para, digamos, de forma máis pedagóxica, explicar algunhas das súas ideas acerca da realidade. Mas isto xa iremos vendo máis adiante. Hai que sinalar que a parte de situar o orixe da filosofía en xeral do pensamento racional en Grecia no século VI antes da nosa era, hai que tamén o sitúa en China e en India, que será o que se denominará en algúns casos como pensamento oriental ou como filosofía oriental, en canto a que, digamos, é a forma de pensamento que se elabora en eses lugares, como pode ser o taoísmo, o budismo e o confucionismo, e que algúns historiadores da filosofía, como é Jesús Mosterín, pois consideran unha forma de filosofía tan importante, ou polo menos que merece o mismo status que a filosofía occidental que nace, digamos, en Grecia. Hai quen nega que a este tipo de pensamento, como é o taoísmo, budismo e confucionismo, se lle poida denominar propiamente filosofía, porque, digamos, que é un pensamento moito máis reducido ao individuo e a súa reflexión consigo mesmo. Por eso, digamos, que non se vai caracterizar polo diálogo como se o vai facer a filosofía occidental, a filosofía en Grecia. Tamén, pois, non hai ese intercambio de opinións e tamén se vincula moito ao misticismo. Sobre esta cuestión tedes un texto de Jesús Mosterín no que recolle, digamos, estas ideas, é dicir, o que sería esa tradición filosófica occidental por un lado e o que sería ese outro pensamento oriental que algúns consideran, digamos, que debería de ter o mismo estatus en tanto que filosofía oriental e que deberíamos de ter en conta tamén a hora de falar da orixe da filosofía. E a cuestión é que o propio Jesús Mosterín remarca eses trazos diferenciais da filosofía occidental, como son o universalismo, a racionalidade e o diálogo, e por outra parte sinala determinados elementos que deberíamos recuperar ou que realmente xa están de actualidade en torno a ese pensamento oriental do budismo, confucionismo e demais, como era a preocupación pola paz, a protección da natureza e outros elementos que, digamos, se vinculan a unha sensibilidade ecologista que xa estaba nesas tradicións na súa orixe fai máis de 2000 anos e que Jesús Mosterín sinala que nos son de gran importancia e relevancia hoxe en día, é dicir, desde a propia tradición máis occidental se foron recuperando estes temas. En ese sentido hai que sinalar que xa ese pensamento oriental pois tiña esa importancia. Unha vez sinalado isto, pasamos a falar da orixe da filosofía. A orixe da filosofía, como vimos, vinculase con esta orixe do pensamento racional no século VI antes da nosa era, sobre todo situada nesas polis gregas, nesas cidades-estado que compoñan a actual Grecia,
entre as cales, entre outras, estaba Mileto, Éfeso e moitas máis. Neste sentido, nestas diversas illas e diversos, digamos, cidades-estado, vai ir surdindo esta nova forma de pensamento, que ten que ver con abandonar a apelación, digamos, a deuses para explicar os fenómenos naturais, e que, digamos, que a todo este tipo de reflexión filosófica previa, digamos, a Sócrates, que digamos que é unha figura fundamental no século V en Atenas, pois a todo este pensamento filosófico anterior a Sócrates é o que se lle vai a denominar pois filosofía presocrática, que digamos se basa nesa explicación racional e na cal a cuestión ou o centro problemático da mesma vai a ser o estudo da natureza, é dicir, da physis. Por eso aos presocráticos tamén se lle chama os físicos, debido a que estudan cal é a orixe da natureza, da physis, de como digamos, que cal é o primeiro principio ou principios que a constitúen. Neste sentido, os presocráticos pensaban que debía existir unha causa profunda e comprensible que justificase a regularidade da natureza e os seus ciclos. É dicir, todo este tipo de elementos que sinalábamos antes, como son os ciclos naturais, que teñen que ver cas estacións e demais, pois tratanse de explicar a partir da propia natureza e non a partir de figuras mitológicas. A este respecto, vai haber diferentes filósofos, o primeiro dos cales é Tales de Mileto, e quen vai a sinalar que este primeiro principio vai a ser a auga. Vai a apelar a diferentes argumentos como que toda a vida comeza coa humidade, e por outro lado, pois, este filósofo vai a ter continuidade en Anaximandro, que vai ser, digamos, outro filósofo de Mileto posterior a él, e que vai a defender tamén que existe un primeiro principio a partir do cal parte toda a natureza. Pero en vez de defender que este principio sexa auga, vai falar do apeiron. O apeiron significa literalmente o indeterminado, porque Anaximandro pensa que en vez de falar da auga ou de outros elementos como falarán outros a continuación, lume, aire, etc., pois pensa que máis que eso, digamos que hai algo previo a todos eses outros elementos dos que poderíamos falar, e que é algo indeterminado, algo que, digamos, do que xurdiría todo. E Anaximandro ten continuación no outro filósofo de Mileto, que é Anasímenes. Anasímenes, pois, non defenderá que este primeiro principio, tamén definido como argé, vai a ser a auga ou o ápiron, sino que el vai dicir que é o aire. O aire, digamos que sería este primeiro principio. Despois, hai máis filósofos presocráticos, como é o caso de Pitágoras. Pitágoras é un caso particular porque vai falar de que este primeiro principio ou principios van a ser os números. En este sentido, vai dicir que a base da realidade son as matemáticas. O par e o impar, digamos que é a base de todo o que existe. Despois hai outro filósofo que é Heráclito. Heráclito de Éfeso vai a defender que o primeiro principio é o lume, pero tamén vai a explicar que este lume o vai identificar ca razón, co logos, entendendo como algo dinámico, como a base de todo o que xurde. Por eso fala do lume, entendendo o lume, o fogo, como algo que arde continuamente, e digamos que esta base dialéctica, dinámica, que ten o lume en si mesmo, de arder continuamente unha chama que, digamos, continúa ardendo, pois el entende como do que xurde todo. A cuestión é que todos estes primeiros filósofos dos que vimos falando van a defender basicamente que só existe un primeiro principio. Sobre todo así o fan Anaximandro, Anasímenes e Heráclito. E din que toda a pluralidade que se atopa no mundo xurde a partir deste primeiro principio, xa sexa a auga, o ápeiron, o aire ou o logos, é dicir, o lume. No caso de Heráclito, que identifica o lume
co logos entendido como razón. Pero, ante isto, vai haber un filósofo que é Parménides que vai dicir que non é posible que da unidade xurda a multiplicidade, que de un único principio, como sexa o ápiron, o aire, a auga ou demais, xurda toda esa pluralidade que vemos no mundo. Isto faino porque Parménides quere negar a pluralidade, quere negar o cambio, quere dicir que non é posible pasar do un ao múltiple. El expresou dicindo que do ser non se pode pasar ao non ser, que de algo non se pode pasar ao seu contrario. E digamos que este argumento vai a ter moito peso, xa que os posteriores pensadores presocráticos van a aceptar que da unidade non pode xurdir a pluralidade. Pero o que non van a facer como Parménides é negar que, polo tanto, haxa ningún principio, que só exista, digamos, a realidade tal como é, en tanto que ser, senón que van a defender que existe unha pluralidade de elementos. Así, a partir da pluralidade, podes explicar a pluralidade. E digamos que é unha forma de esquivar, por decir así, a solución que daba Parménides. Estes autores, si aos primeiros, Anaximandro, Tales, Anaxímenes, Heráclito, se lles podía denominar monistas, pois sobre todo a Empédocles, Anaxágoras e Demócrito, que son os filósofos presocráticos posteriores a Parménides, pódeselle definir como pluralistas, porque van a defender que existen unha pluralidade de primeiros principios a partir dos que xurde toda a realidade. Empédocles vai falar de 4 principios que van ser a terra, a auga, o aire e o lume. Neste sentido, recolle xa os principios que daban outros filósofos presocráticos, como era o caso de Tales, ca auga, Anaximandro co aire ou Heráclito co lume. E digamos que Empédocles irá algo máis alá ao falar de que hai dúas forzas no universo que crean todo a partir destes primeiros principios, que son o amor e a discordia. Este digamos que é o engado de Empédocles, que xa é un filósofo que vai algo máis alá e simplemente falar dun primeiro principio. Por eso a súa teoría xa é un pouco máis complexa. Despois tamén está outro autor pluralista que é Anaxágoras, que fala de que os elementos, que son unha multiplicidade ou pluralidade deles, van a ser as homeomerías, que son as sementes. Digamos que hai unhas sementes idénticas das que estaría constituída toda a realidade a partir da suma destas sementes. E que serían ordenadas por un elemento que é a nous ou mente, tamén chamada inteligencia. Digamos que habría como unha inteligencia ordenadora que construiría todo a partir desas homeomerías ou sementes idénticas. E por último, a última das teorías presocráticas pluralistas é a de Demócrito. Demócrito é o fundador dunha filosofía coñecida como atomismo. E atomismo, digamos que é a última destes pensamentos presocráticos. O atomismo defende que todo está formado a partir de átomos, que son partículas indivisibles, e digamos que todo estaría formado a partir da suma destas partículas indivisibles. Como sabedes, hoxe en día, pois recuperouse este nome do átomo, que ven do grego, que significa un tomo, digamos que é unha división, e un átomo é algo que non se pode dividir. E digamos que é un concepto que se volveu a tomar na física actual. Por eso digamos que hasta certo punto este pensamento filosófico, que daquela era, digamos, non había ningún tipo de utensilio científico como microscopio que nos servira para ver aos átomos, pero digamos que xa estaba aí, digamos que esta teoría na súa base máis filosófica a hora de entender como se compón a realidade a partir do que xa non se pode, desas primeiras partículas. E bueno, a cuestión é que estas van a ser as primeiras teorías filosóficas. As primeiras teorías filosóficas vanse centrar en intentar explicar como é a natureza, de que está composta. Digamos que por eso se fala de que o primeiro interese da filosofía é o interés cosmolóxico. O cosmos, o estudo do universo, é como comeza a filosofía. En canto
A esta actitude da filosofía de querelo coñecer todo, de saber como é o mundo, tedes un texto de Platón sobre a apología de Sócrates, na que, digamos que Platón, que vai ser un discípulo de Sócrates, recolle nun texto a postura de Sócrates, basicamente cando xulgaron polos seus pensamentos filosóficos, nos que basicamente iba dialogando con outros, expresándolles as súas opinións e en ocasións deixándoos quedar en ridículo ao falar da virtude de outros temas, e digamos que acabaron xulgando por isto, e tamén dicindo que era un impío e demais. E a cuestión é que despois de xulgalo hai un diálogo de Sócrates con outras persoas que lle preguntan por que non deixa, digamos, de filosofar, basicamente se reclúe e leva unha vida tranquila apartada de todo isto. E el aí é cando di que filosofar é unha parte fundamental da vida e que digamos que non hai outra vida posible que a da filosofía. Non hai unha vida posible sen preguntarme quen son, que debo facer, cal é o sentido da miña vida. Eso sería unha vida sin sentido. E digamos que eso sería o peor. E digamos que aquí é onde está a célebre frase de Sócrates de que unha vida sen exame non ten obxectivo vivila. Posteriormente chegamos ao cuarto subapartado desta primeira parte, que é o de que é a filosofía. Hai que sinalar que a filosofía ven da suma dos termos gregos filia e sophos. Filia é amor e sophos é sabedoría. Neste sentido, a filosofía, etimolóxicamente, significa o amor á sabedoría. Hai que sinalar a este respecto que a filosofía, desde que nace, se vai a intentar distanciar do propio feito de ser un sabio. Digamos que un filósofo non vai ser un sabio. Un sabio é alguén que ten unha serie de coñecementos e que, digamos, xa sabe todo, por decir así. Cando alguén sabe moito, pois denominámoslo un sabio. Un filósofo é case o contrario. Un filósofo é alguén que ama o coñecemento, que ama a sabidoría e que a procura, está na súa procura. E que, máis que dar resposta, se ocupa sobre todo de facer esas preguntas, de interrogarse, de interrogar ao mundo sobre cal é o seu sentido, de interrogarnos e levar ao extremo isto, non dando nada por obvio, senón que todo se pregunta unha e outra vez cal é o motivo, cal é o fundamento, por que as cousas son como son. E a cuestión é que en relación a isto se pode dicir que a filosofía ten sobre todo dous sentidos. Nun sentido como disciplina académica, é dicir, a filosofía como un corpo de coñecementos. Este é o sentido na que vos, cando tedes, digamos, entre o voso currículo académico a materia de filosofía, pois atopadelo pois que unha disciplina académica, na cal basicamente imos vendo unha serie de temas, como neste caso este tema introductorio sobre a filosofía, ou posteriormente outros temas sobre diferentes, digamos, disciplinas da filosofía, como sexa a política, a ética, a gnoseoloxía e demais. E digamos que esta é unha forma de entender a filosofía como un corpo de coñecementos que basicamente pois nos expoñen, estudamos e comprendemos. Pero aparte desta concepción, hai outro concepto da filosofía como actividade, é dicir, o filosofar. En este sentido, a filosofía consiste en tratar de buscar respostas racionais para as grandes preguntas que todos nos facemos. E consiste, sobre todo, pois nese asombrarse ante o mundo, non dar nada por normal, por obvio, senón que manter sempre esta curiosidade que temos xa desde nenos ou nenas cativas, en as cales, pois, nos preguntamos acerca de todo. Por eso, digamos que é, sobre todo, unha actitude ante o mundo e unha actividade en canto este tipo de reflexións, esta reflexión racional, este buscar razóns, dar razóns, dialogar, debater, intentar comprender as cousas, será o que realmente identificará a filosofía. E a cuestión é que este sentido da filosofía como actividade é o que máis se vincula con ese sentido etimolóxico que decíamos antes da filosofía como amor á sabedoría, que non é tanto ser un sabio, un erudito, alguén que sabe moito, como manter sempre esta actitude aberta a querer coñecer.
Unha vez visto isto, tedes un texto de Kant no que se fala desta distinción entre aprender filosofía e aprender a filosofar, en a que basicamente Kant fala ou defende que a verdadeira filosofía é sempre unha acción, é un filosofar, e que a filosofía só se pode aprender como acción, non como simplemente ler as obras de outro filósofo. Eso realmente non é ser un filósofo. Neste sentido, alguén que sae dun grau de filosofía e que coñece as teorías desde os presocráticos aos filósofos máis actuais non ten por que ser verdadeiramente un filósofo, senón que é o que se plantexa cuestións acerca da súa vida e o que busca darlle sentido e que non dá nada por obvio e digamos e que mantén a súa curiosidade incluso despois de tantos anos, o que realmente é un filósofo, no sentido de que ser filósofo é manter esa actitude, ter esa acción, e por eso non é algo que se poida aprender simplemente como un saber teórico no que estea todo explicado, vale, aprendime este libro e xa sei filosofar, senón que a filosofía ten que ver tamén con actuar, con, digamos, con manter esta mesma actitude. Neste sentido, vemos que a filosofía é un saber aberto, no cales se nos presenta unha serie de preguntas, a cales a maioría delas son atemporais, que é a verdade, que é a xustiza, cal é o sentido da miña vida, que debo facer, que me cabe esperar e demais, son preguntas atemporais, que a beleza, que o ben, son preguntas que en calquera momento podes reflexionar sobre elas, da igual que sexa Sócrates no século IV antes da nosa era ou que sexamos nós mesmos. Sempre, digamos, cabe facerse estas preguntas. E aparte, hai outra serie de preguntas específicas. Por exemplo, hoxe en día hai no propio grau de filosofía atopamos algunhas materias como filosofía da inteligencia artificial. Esta, digamos, reflexión que ten que ver cos novos descubrimentos científicos non terían sentido fai uns séculos, sobre todo fai 1000 ou 2000 anos, pero ten moito sentido actualmente, cando temos esa capacidade tecnolóxica de crear novas inteligencias e incluso ciencias artificiais. E hai moito que podemos pensar acerca destes temas. En este sentido, a filosofía pois ten temas sempre atemporais, máis outros que teñen que ver ca propia época, ca propia reflexión sobre que modelo político ten sentido actualmente, cal é o mellor, o máis lexítimo ou máis válido dos modelos políticos. Pois esa é unha cuestión que se vincula tanto a esa pregunta máis atemporal de cal é o modelo político ideal, como con esa pregunta máis específica de, hoxe en día, cal é o mellor modelo que podemos construir gracias ao coñecemento que temos, a experiencia que tuvemos e todo este tipo de series, de temas. Por exemplo, aplicando as novas tecnoloxías, todo o que ten que ver cos aparatos virtuais, como eso pode levarnos a unha democracia, por exemplo, máis participativa que non só representativa, a hora de ter unha posibilidade, digamos, de conectarnos globalmente ou polo menos a nivel estatal dunha forma moito máis elevada do que se podía, por exemplo, fai 100 anos. Outros elementos da filosofía é que as respostas filosóficas aspiran a ser racionais, universais, radicais e críticas. Racionais, en tanto que se busca que sexan explicacións argumentadas e justificadas. Non vale todo, nin vale simplemente apelar á tradición ou apelar a deuses, como digamos nunha explicación mitológica. E universal, en canto a que sempre se pretende dar unha explicación global acerca dos fenómenos, que sexa universal, que sexa válida sempre e que non sexa solo algo específico ou en relación a algo moi concreto. Sempre se busca unha certa universalidade, un certo saber total. Por outro lado, é un saber radical en tanto que vai a raíz dos problemas, non quere quedarse na superficie, non dá nada por obvio, sempre quere ir a raíz dos asuntos. Por eso é habitual na filosofía pois ir ao fondo, cuestionarnos ata o que se consideraba incuestionable.
En este sentido, pois tamén isto se relaciona con esa actitude crítica que ten toda a filosofía en canto ao cuestionamento do establecido, en canto non dar nada por rematado nin terminado, sino que sempre hai que seguir realizando esta actitude crítica, sempre pensar como se pode mellorar, que cousas non están ben, que cousas hai que cambiar. Por exemplo, podemos pensar no modelo educativo actual, podemos pensar nas materias que tedes actualmente, está ben que sexan esas materias e non outras. Algúns poden pensar, o currículo xa está ben como está, xa hai tempo que se leva facendo así, pero outros poden decir, non, sempre se pode mellorar. Hai determinadas materias que deberían de ter máis horas, outras que o mellor non deberían estar, outras novas que habería que crear, xa que neste momento son importantes. Digamos que este é un exemplo dunha actitude crítica no sentido de non dar o establecido ou a costume por válida, sino que hai que cuestionarse todo, en calquera campo. Unha vez visto isto, pasamos á segunda parte do tema, que é a especificidade da filosofía. Esta parte do tema divídese en 4 subapartados, que son ciencia e filosofía, religión e filosofía, arte e filosofía e para que serve a filosofía. En canto a ciencia e filosofía, hai que dicir que no comezo a filosofía e a ciencia estaban unidas na procura do coñecemento, é dicir, Aristóteles e outros filósofos tamén eran retrospectivamente así os podemos ver como científicos, digamos que fixeron determinados experimentos, sobre todo Aristóteles estudou a determinados animais para chegar a determinadas conclusións acerca dos seres vivos, fixo as primeiras clasificacións de seres vivos entre animais acuáticos e terrestres e demais, e outros filósofos como Pitágoras ou Tales fixeron aportacións importantes á matemática, como son o teorema de Tales ou o teorema de Pitágoras, e así podemos seguir falando ao largo de toda a historia da filosofía, como digamos hasta fai pouco, hasta a modernidade, incluso máis chegados hasta a época contemporánea, a filosofía e a ciencia estuveron moi unidas. Incluso o que hoxe en día chamamos física ou biología, daquela resumíase na filosofía natural, na filosofía que reflexionaba sobre a natureza. Neste sentido, a filosofía e a ciencia naceron unidas, pero fóronse separando sobre todo a partir da modernidade coa introdución do método científico. O método científico e o nacemento, digamos, da ciencia moderna ten moito que ver con aceptar solo explicacións que teñen a súa base na observación e na experimentación e, digamos, ten que ver con ir separando os diferentes campos do saber en ramas cada vez máis específicas e máis limitadas. Así van a ir xurdindo as ciencias, as cales basicamente se van a ir independizando da filosofía. Así, ao largo do tempo, a física, a bioloxía, a antropoloxía, a socioloxía, a economía, a cosmoloxía, digamos, calquera ciencia das que coñecemos actualmente, pois digamos que nun comezo estaba dentro da filosofía, pero co tempo foise separando. Isto incluso se pode ver si se mira desde o século pasado como eran os currículos das universidades e como a filosofía nun comezo estaba vinculado a outros saberes e paulatinamente eses saberes se foran separando e creando as súas propias facultades. É o caso, entre outras, da psicoloxía e tamén é o caso da literatura, digamos que diferentes, ou tamén da pedagogía, diferentes novos saberes que foron demandando a súa autonomía con respecto da filosofía no último século. E a cuestión é que o que vai distinguir sobre todo a filosofía e a ciencia é como a ciencia se vai a ir especificando cada vez máis en determinados apartados, xa se fala das especialidades, da parcialización do saber, mentras que a filosofía vai manter esa actitude universalista. Ademais, a ciencia vai a buscar sempre respostas, sobre todo vai buscar a utilidade na vida práctica, mentras que a filosofía se queda máis con esas grandes preguntas que buscan darlle sentido á vida, pero que van sempre máis a un sentido máis universal, abstracto, e que neste sentido para algúns se o ven como menos útil en canto a que non ten, digamos, unhas consecuencias prácticas inmediatas, aínda que, como veremos, ten outro tipo de utilidade.
Pero a este respecto vai xurdindo esta cuestión de se podemos prescindir da filosofía. É dicir, se a filosofía fai preguntas e a ciencia atopa respostas, se algún día as ciencias poden responder todas as preguntas, a filosofía sería prescindible? Pois hai unha propia doutrina filosófico-científica que é a doutrina positivista, e esta doutrina vai a defender basicamente que o único coñecemento verdadeiro e o coñecemento científico, é aquel que se pode comprobar empíricamente. E toda a filosofía, toda a forma de saber que non se reduzca, digamos, que este saber científico e empírico, pois non vale a pena, non ten sentido, é unha acumulación de sinsentidos. E neste sentido, desde a actitude positivista, vaise a criticar a filosofía, sobre todo esas ramas máis abstractas e teóricas como pode ser a metafísica, e vai decir que ao final pois é un sinsentido, que non nos aporta nada, e vai a defender basicamente clausurar a propia filosofía. Mais por outro lado, outros van a seguir defendendo contra o positivismo que a ciencia nunca poderá responder todas as preguntas que nos facemos, e que, digamos, ademais, esta actitude filosófica, radical, crítica, de non dar nada por obvio e demais, pois é necesaria para o propio ser humano, para o seu propio desenvolvemento, e hai eso, pois unha serie de cuestións sobre quen son, cal é o sentido da miña vida e demais, que non chega a unha resposta científica concreta, senón que hai que ir moito máis alá. Por exemplo, que é o ser humano? Desde a antropoloxía científica hai unha resposta, en canto que unha serie de homínido, un Homo sapiens sapiens e demais, pero eso realmente respóndenos o que somos, cal é o sentido da vida humana. Para moitos non. Para moitos é a filosofía e a antropoloxía filosófica en canto a reflexión acerca do ser humano o que realmente pois nos dá este sentido, aínda que non sexa algo que se poida reducir pois eso a unha resposta empírica e científica tal como defendían outros. A parte, digamos, destas posturas, pois tamén hai quen fala da filosofía como complemento da ciencia, este é o caso de Ortega y Gasset, para o cales son saberes complementarios. Mentres que a ciencia, pois, é máis práctica, máis vinculada a problemas conxunturais e concretos, dos que se dá unha resposta máis exacta. Polo outro lado, a filosofía pois é un saber máis teórico, máis aberto, máis que varios problemas estructurais, e que digamos que nos dá verdades que son máis inexactas, pero son suficientes para ir tirando na nosa vida, digamos que nos axudan a saber un pouco que facer con ela, pero digamos que mentras que a ciencia se reduce ao empírico, ao do que temos experiencia, a esa realidade sensible, a filosofía trata de ir máis alá disto. Por outro lado, tamén cabe falar da filosofía da ciencia, é dicir, sobre todo desde o século pasado, desde a propia ciencia, empezou a haber unha reflexión filosófica sobre si mesma e sobre o seu propio valor e o valor, digamos, de como era ese coñecemento. Porque a ciencia, a partir da modernidade, considérase a si mesma como un saber absoluto, objetivo, necesario, universal e demais. Pero científicos e tamén filósofos, como é o caso de Nietzsche, van a ir cuestionando esa suposta objetividade e superioridade da ciencia con respecto dos demais saberes. E respecto de isto, pois, desde a filosofía da ciencia, tanto Kuhn como Popper como outros autores, pois van a explicar realmente como se desenvolveu este coñecemento científico, que non foi dunha forma lineal e acumulativa, tal como defendía a ciencia acerca de si mesma, como ir sabendo máis cada vez, sino que houve cambios de paradigma, nos cales ademais a filosofía, digamos que esas preguntas de fondo tuveron moita importancia. En este sentido, enténdese que a relación, digamos, entre a filosofía e a ciencia non é tan separado como ás veces se plantexa. Por outro lado, temos a cuestión da religión. Que é a religión? Normalmente, a religión vincúlase á divinidade, vincúlase aos deuses. Pero hai religións que van máis alá diso e que non falan de deuses, como é o caso do budismo. E por eso, se queremos englobar a todas as religións, a mellor forma de definilas é como aquelas que establecen algún límite entre o sagrado
e o profano, e que nos indica que debemos acercarnos ás cousas sagradas para tratalas co cuidado que se merecen. E digamos que aquí tedes tamén un texto no que se fala sobre estas cuestións. O importante aquí é que a religión comparte ca filosofía ese intento de buscar un saber universal, e ese feito de facernos preguntas. Pero, a hora de darlle resposta, a religión apela sempre á fe, eses dogmas religiosas, esas verdades reveladas, mentras que a filosofía non acepta isto. A filosofía sempre se trata de basar na razón, no saber racional, en darnos unha explicación, en debatir con outros e non aceptar nada como xa díamos por dado. Por eso, no esquema seguinte podedes ver cales son as similitudes entre a filosofía, a ciencia e a religión, así como as súas diferencias. Neste sentido, a universalidade é un trazo que comparten a filosofía e a religión, a racionalidade é un trazo que comparten a filosofía e a ciencia, e digamos que se distinguen, digamos, en que eso, a ciencia é máis específica, trata sobre todo de dar respostas e non tanto de facer preguntas, como trata de facer máis ben a filosofía, e digamos que nese sentido, pois, hai elementos que comparten unhas con outras e elementos nos que se diferencian. Pero os tres non deixan de ser formas de dar resposta a como son as cousas e intentar comprender o mundo. Por eso digamos que a religión, a filosofía e a ciencia son todas formas de explicación. Por outra parte, temos a parte da arte e a filosofía. Aquí explícasenos basicamente como a filosofía e a literatura, pois, sendo cuestións distintas, xa que a literatura se centra en crear textos belos, textos que sexan bonitos, que nos inspiren, que nos transmiten emocións, pois a filosofía busca chegar á verdade das cousas, trata de explicar a realidade. En este sentido, pois son cuestións distintas, pero en ocasións convergen e hai textos filosóficos que son realmente fermosos. Este é o caso de algúns dos textos de Platón, como é o caso do texto que se pode ver aquí, no cal explica como foi a cuestión do nacemento, digamos, de Afrodita, digamos, de Penia, como a pobreza e demais, e digamos que un exemplo deses textos no que dunha forma utilizando un recurso mitolóxico trátase de explicar unha serie de conceptos filosóficos e que levan a que sexa un texto realmente belo. E o mesmo pasa con outros textos da filosofía, como son os aforismos de Nietzsche e demais. Neste sentido, pois eso, a arte e a filosofía son cuestións distintas, a filosofía e a literatura non tratan sobre o mesmo, pero hai ocasións nas que convergen. Por último está o apartado de para que serve a filosofía. Aquí xa fomos vendo que para moitos a filosofía, en tanto que unha indagación inacabada, que non nos dá, digamos, respostas a cuestións concretas que queramos saber, pois se nos presenta como algo inútil. E certamente, como di Liria, a filosofía é inútil en canto a que non lle busca unha rentabilidade, sobre todo económica, as pesquisas que fai. Pero, pola contra, ten a utilidade de axudarnos a darlle sentido á nosa vida e a, digamos, saber máis e intentar, digamos, conseguir desenvolver plenamente as nosas capacidades humanas, intelectuais e, digamos, orientarnos mellor na nosa vivencia no mundo. Neste sentido, a filosofía sí que ten unha utilidade e sí que serve, pero iso pasa tamén por pararnos, por non aceptar, digamos, esa roda utilitarista, esa roda de que todo o que fagamos teña que servir para un, digamos, conseguir diñeiro, por decirlo así, sino que a filosofía trata de pararnos a pensar, de darlle voltas á nosa vida e digamos que por eso sale dese círculo continuo da utilidade na que en ocasións nos movemos.